Pasa rúas, folclore, viño e música, Marín celebra cos mellores ingredientes as festas da Virxe do Carme. Pois a verdade é que hai que vir estes días a Marín, arrancamos as festas do Carme coa Batalla de Flores, seguimos todos os días, hoxe temos un día importante porque están actuando estas cantareiras de O Fiadeiro, logo París de Noia, que ademais vai coincidir coa semifinal do Mundial, que tamén haberá aquí unha pantalla xigante, co cual, bueno, hai múltiples razones para vir a Marín, e xa logo está o Día do Carmen, pero agora panorama. Esa o propio Día do Carmen, donde efectivamente desde a mañán ata a noite, con esa procesión marítimo terrestre, pues finalizaremos con eses fogos que porán remate un ano máis a estas maravillosas festas do Carmen que facemos en Marín. Temos tamén unha feira que levamos 5 anos celebrando da ISP Ribeiras do Morrazo, que arrancou o propio venres, e ao longo desta fin de semana pues hai 3 bodegas que expoñen os seus viños. Para Marín é moi importante o Día do Carmen, por ser a patroa dos homes e das mulleres do mar, por ser a patrona da Armada e xunto coa Escola Naval temos o noso día máis grande que o día 16 de xullo. Pois dentro do Fiadeiro que nos dedicamos é a recuperar, conservar e divulgar o patrimonio galego, neste caso nós somos o grupo de pandereteiras, tocamos distintos instrumentos e cantamos. Nós estamos moi orgullosas de poder seguir o legado dos nosos antepasados. Bueno, nada, estamos encantadísimas de estar aquí en Marín. Que máis, Antía? Con todos os veciños de disfrutar moito, disfrutar moito. A todo o mundo que venga a disfrutar connosco. Tedes en Galicia hai moito viño e moita competencia, pero parece que pisades forte. Bueno, a pasión por o viño pues nos leva a elaborar este salvariño, este caíño tinto e un pouco máis alá na Ribeira Sacra tamén. Tamén loitamos por esta presentación, representarse nunha festa como esta, a Festa do Carmen, e a verdad agradecementos infinitos hacia este concello, non solamente a de Gardán, sino os meus compañeiros que son areiros, Reboraina, que tamén é un gran compañeiro, e espero que estes viños do Morrazo teñan o impulso como é Rías Baixas. Diferenciarnos un pouco da ADO porque somos máis pequenos, somos adegas familiares, pequenas, que intentamos facer un albariño, un caíño tinto, un godello, de maneira máis familiar. Que recomendacións tes para esta festa de Marín? O primeiro, ven tomar un viño connosco. Tremendas festas merecen tremenda orquestra. Hoxe temos aquí a Panorama. Para repetir. Desde logo que sí. ¡Gusta, chaval!